Ola a todos e a todas. Hoxe eu e o meu grupo vamos a falaros sobre o tempo e o clima. Eu son Lara. Eu Rui. Eu Xoel. Eu Anxo. Eu Alberto. Espero que vos guste. Ahora vamos a explicar a definición de tempo e do clima. O tempo o estudian os meteorólogos e o tempo é o estado da atmósfera nun momento determinado. O clima é o conxunto de condicións atmosféricas, temperatura, precipitacións, etc., que ocorren nun lugar, nunha rexión ou nun país nun período de tempo. Ola, agora vamos a falarvos da presión atmosférica. A atmósfera é unha capa de gases que rodea a Terra, maioritariamente composta de oxígeno e nitróxeno. A presión atmosférica é o peso da columna de aire que hai sobre calquera punto ou lugar da Terra. A presión atmosférica mídese cun aparello chamado barómetro. As áreas de alta presión chámanse anticiclóns, que dan bo tempo, e as de baixa presión chámanse borrascas e dan ceos nublados e choivas frecuentes. Agora vamos vos falar un pouquiño das temperaturas. A temperatura refírese á medida de nivel de calor ou frío que hai na atmósfera terrestre. A temperatura mídese cun aparello que se chama termómetro, que é este que temos aquí. A temperatura pode medirse en varias escalas. A máis comúnmente utilizada é a escala Celsius, pero tamén existen outras escalas como a escala Fahrenheit ou a escala Kelvin. A proximidade ao mar influe na temperatura, de modo que, canto máis cerca estés do mar, as temperaturas van ser máis suaves. A latitude influe na temperatura, de modo que, cada 180 km que nos afastamos do ecuador cara aos polos, diminúe 1 grau centígrado. Por eso, hai 3 zonas da temperatura: a zona cálida, a zona temperada e a zona fría. E a altitude influe na temperatura, de modo que, cada 180 metros que ascendemos, diminúe 1 grau centígrado. Se non te queires mollar, o paraguas deberás de mercar e ao ser pregable podelo levar a todas partes. Ola, agora vamos falar das precipitacións. As precipitacións é auga procedente da atmósfera, ben sexa en forma de choiva, neve ou saraiva. As precipitacións que hai nun lugar mídense co pluviómetro e pódense medir en litros por metro cadrado ou en milímetros. Hai 3 tipos de precipitacións: precipitacións frontais, precipitacións orográficas e precipitacións de convección. Este é un pluviómetro caseiro que fixemos no cole. Agora vamos a falarvos do vento. O vento é aire en movimento e ten dúas magnitudes: a velocidade, que se mide co anemómetro, e a dirección, que se ve co cataventos. Este é un cataventos caseiro, que marca as direccións nas que se move o vento. Obviamente hai o norte, o sur, o oeste, aparte de outros máis. Despois hai tipos de ventos. Os dominantes, que estes son os que poden estar soprando continuamente durante un longo período de tempo. Os estacionais, que é un vento que cambia según as estacións do ano: suroeste de abril a outubro e nordés de outubro a abril. Despois, os locais, que desplázanse desde as zonas de baixas presións ás zonas de altas presións. A brisa, que é un vento suave, e o vendaval, que é un vento forte. Tornados, ciclóns, Agora vamos falarvos das correntes mariñas.
As correntes mariñas son masas de auga que se moven en roteiros específicos. Estas correntes oceánicas son superficiais e, cando poden percibirse de forma submarina, é por un reflexo do que corre na superficie. Este mapa que temos detrás é un mapa das correntes mariñas do mundo. As súas características son: poden ter un tipo de temperatura u outra, poden ser producidas por distintos factores e mídense en metros por segundo. Estas correntes mariñas pódense clasificar en dous tipos. As podemos dividir en temperatura e polo factor que as produce. En temperatura podemos encontrar as correntes mariñas frías e as correntes mariñas quentes. E producidas polo factor podemos encontrar as correntes mariñas oceánicas, que as produce o movemento de rotación, as correntes mariñas de oleaxe producidas polo vento, as correntes mariñas de marea, que prodúcense polas forzas gravitatorias do Sol e da Lúa, as correntes mariñas de deriva litoral, que ocurren por unha irregularidade das costas, e as correntes mariñas de densidade, que fórmanse cando dous masas de auga de distinta densidade xúntanse. Ahora vos vamos a presentar o clima tropical. Este clima pertence á zona cálida. O clima tropical divídese en dúas partes: o clima tropical húmedo e o clima tropical seco. O clima tropical húmedo ten unha temperatura que oscila entre os 18 grados en xullo e 23 en febreiro. As precipitacións acumúlanse ata formar un valor anual de 1000 milímetros. Este é o clima pertencente ás xunglas e selvas de Sudamérica, por exemplo. E agora o clima tropical seco. Este clima é moi cálido e ten latitudes tropicais e subtropicais, con temperaturas superiores aos 24 grados anualmente. As precipitacións son escasas maioritariamente e a vexetación son algúns árbores e arbustos. Este é o clima das sabanas de África, por exemplo. Agora vos vamos a falar do clima mediterráneo. O clima mediterráneo está na zona temperada. É un clima seco, caluroso e suaviza as temperaturas tanto no inverno como no verano ao estar cerca do mar. Denomínase clima mediterráneo as localidades e rexión que están cerca do mar Mediterráneo. A súa vexetación é de pouca altura, ten extractos herbáceos e matogueiras. Aquí estamos na tundra, no medio do círculo polar, para ensinaros o clima polar. Sí, o clima polar caracterízase por ter unhas temperaturas de menos 0 grados, podendo chegar hasta menos 93. Isto débese aos rayos do sol que chan inclinados respecto á superficie terrestre. Ui, que frío. Frío. Nunca che pasou que querías quentar a túa comida ou enfriala? Pois agora ten moi fácil. A cuchara térmica é moi fácil utilizala. Colles a comida, apretas un botón e quenta ou enfría. E recorda, se a túa comida queres enfriar ou quentar, a cuchara térmica terás que mercar. Por 7,99. Ola, agora vamos falarvos da desertificación e a inundación. A desertificación e a inundación son dous fenómenos contrarios que se deben polo cambio climático. As inundacións. Se chove moito nun curto período de tempo, a terra non dá absorbido toda a auga e provoca inundacións. Estas poden traer graves consecuencias, como traer enfermidades, arrastrar cousas ou esnaquizar cultivos. A maioría das inundacións son provocadas polos humanos. Algúns dos exemplos son: construímos casas preto dos ríos, construímos estradas impermeables e a auga non pasa para que absorba a terra, e talamos árbores, e estos non absorben a terra que deberían de absorber. Pola contra, noutras partes do planeta prodúcese a desertificación, que principalmente é pola desaparición da cuberta vegetal da capa fértil do chan.
debido á tala de árbores ou arbustos. O sobrepastoreo tamén impide a rexeneración das plantas ao ritmo que son consumidas polos animais. Estes, coas súas pisadas, destruen a capa fértil do chan. O papel da agricultura intensiva esgota os nutrientes do chan, facéndoos vulnerables contra os factores climáticos. Vamos a falar da deforestación. A deforestación supón cortar árbores facendo desaparecer os bosques, sobre todo para a gandería e para facer papel. As consecuencias de quitar árbores son que ao quitar árbores erosiones o chan e se perde a biodiversidade. E para rematar, vamos contaros un pouquiño dos récords climáticos. A Antártida ten o clima máis frío do mundo. De feito, como precedente, o 21 de xullo de 1983 rexistrouse ali a temperatura máis baixa do planeta, rexistrada por unha estación meteorolóxica, menos 89,2 grados, que se produciu na base rusa de Voskot. El récord mundial actual de temperatura máis alta é de 56,7 grados. ¡Qué calor! No Val da Morte de Estados Unidos, o 10 de xullo de 1913. 2003, o verán máis cálido da historia, pero non só no país, senón en toda Europa. Unha importante e extensa onda de calor elevou considerablemente os termómetros. O inverno de 1890 a 1891, o máis frío xa máis registrado en España, cumpre 125 anos. Que frío! Un grupo de expertos da Organización Meteorolóxica Mundial concluíu que Cherrapunji, na India, ten agora o récord mundial de precipitacións de 2 días, 48 horas, con 2.493 mililitros, registrados os días 15 e 16 de xuño de 1995. Menos mal que existían os paraugas. Pero o cambio climático existe ou non existe? Que decides vos? Claro que existe. Home, non. Evidentemente. Non existe de ninguna maneira. Que sí que existe. O cambio climático ha existido de toda a vida. E cada vez vai aumentando máis. E eso é o que avisan os meteorólogos. Ahora entendedes? Sí. Menos mal, Ata a próxima vez a ver se leedes un pouquinho. Uf. Marcharnos, que está empezando un ciclón. E a borrasca va a venir dentro de pouco. Adeus. Adeus, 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 adeus. Xa non sabemos que poner. Estamos tolos, venimos de pasar un frío terrible e agora é peor case. É que o cambio climático non fai máis que empezar. Acabar e aumentar. Hai que acabar con ele,